Estamos en Galicia, en pleno entroido e fai un frío que pela. Poucos xeitos mellores de quentar o corpo que achegarse ata Taboada para disfrutar da súa festa do caldo de osos. Quen che aprendeu a facer este caldo de osos? Chamábamos a tía Malita, e era a cociñeira, e facíase a costela e o caldo. E unha da eso, pois aprenden desde pequenas. Os huesos da xoá, garabanzos, algo de pataquiña. Todo xira en torno ao caldo de osos, pero vemos que hai moitas máis cousas que facer aquí nesta festa. Si, xa comezamos o venres cunha exposición de fotos antigas que se chama O legado que nos une, que é reivindicar que fomos pasado, somos presentes e seremos futuro. Temos feira de gando autóctono detrás do concello, temos aquí un mercado de artesanía local na praza de Riazón, temos demostración de artesanía en vivo con cerámica, cestaría e as fachas de Castelo, que é unha festa de interese turístico que temos no noso concello, e animamos a toda a xente que ano tras ano nos visite e veña a coñecer o que aquí facemos en Taboada. Que supón para ti unha facha? Que é unha facha? Unha facha é unha tradición que temos na parroquia, que todos os anos facemos, e é unha herencia que nos deixaron os nosos antepasados, que nós non podemos deixar morrer, que temos que deixala aos nosos fillos. Que tal se dá o porco celta para o caldo de osos? É unha carne excelente porque dá unha carne infiltrada moi boa, é unha carne cardiosaludable. Que supón a festa do caldo de osos para Taboada? Bueno, pois a festa do caldo de osos supón, pois poñer en valor o noso produto máis identitario, é o que, pois un produto que sempre se fixo en todas as casas do concello o día da parta do porco e que, que xa hai 34 anos que o convertemos en festa gastronómica. Poñemos en valor todos os nosos produtos alimentarios, hai música, hai todo tipo de actuacións ao longo do día e creo que vai a quedar un día estupendo para pasar aquí en Taboada. Este ano, a encargada de ler o pregón foi Mercedes Vázquez, recoñecida mestra e divulgadora dos valores tradicionais da comarca. Cal é o millor caldo de osos que se fai en Taboada? O millor caldo de osos é o que fai a miña muller. As mulleres de Taboada son as absolutas protagonistas porque son as que levan mantendo o legado desa receita e pasando de xeración en xeración, de máis a boas, tías, ás fillas. Pois uns viños, uns entrantes e despois un bon xantar co caldo dos osos. Probamos un pouco as degustacións de salchichón, chorizo, queixo, a comida de aquí está todo moi bon e moi rico. Contar as cousas está moi ben, pero é mellor sentilas.